As preguntas sobre cando e por que comecei a escribir non teño unha resposta clara. O único que sei é que, como casi todo o que fago, non foi premeditado. Non me levantei unha mañá, porque habitualmente me levanto sempre a mediodía, non me levantei e dixen vou a partir de agora vou a ser escritor, nin nada parecido, porque creo que esas decisións non se toman. Si se toman, entón serían demasiado cerebrais. Eu creo que empecei porque quizáis non me gustaba traballar en nada que manchara, e a partir de aí fume metendo na espiral, non sei se por ambición ou por desgana de outras cousas, así que en realidad nunca non son como as folclóricas, nunca lle dixen a miña nai mamá quero ser artista nin nada deso, e aínda hoxe si me preguntaran, e a veces o preguntan, tampouco estou moi seguro de que forme parte dese plantel da literatura tal cal ou da escritura tal cal, non? A veces non teño moita facultade de mirarme desde fora, pero non me sinto así como un escritor ortodoxo, non? Me vexo como un pouco máis heterodoxo, e tampouco me vexo tomando a decisión de deixalo, non? Que tamén sería unha decisión demasiado rotunda. En fin, eu creo que o que me funciona mellor é navegar entre dúas augas.